Sentíame idiotizada, soñando con algo tan sencillo como estar contigo. Para min era un conto de Monster High, adolescentes normais, pero convirteuse nunha tormenta de espadas. Ao final, ese conto foi a perda do lugar máis bonito do mundo. Acabei con 50 paus e seguía soñando que cambiarías ti. Ata que mordín a mazá. Non quería ter un marabilloso desastre. Xa non era inevitable. Agora xa non sorría e me namoraba. Xa non quero que o vento che devolva o sorriso, simplemente me dá igual. O gran libro do reino da fantasía que cría ter tornara a Divina Comedia ao revés, tendo paraíso ata o mesmísimo inferno. Así era o meu mundo, un choque de reis no cal xa non quería estar. Quería volver ás cidades de papel e así reencontrarme sen ninguén dentro de min. Só eu, sen medo, á espera de ninguén. Porque cría que xuntos descifraríamos os segredos do humor, os pilares da terra, que incluso nos contaríamos os segredos que xamais nos contamos, pero non. Ao final ti fuches esa neve interminable, ese ladrón de soños. Sei que non me darás todo aquilo que me prometiches. Por todo iso, ese final xa tuvo unha historia, porque o mellor de ir é volver.